Neste vídeo imos ver como facer unha reflexión axial, é dicir, como reflectir un punto respecto a unha recta. Neste caso, o primeiro que imos facer é colocar o punto, por exemplo, na posición 3, 2, e a continuación imos poñer unha recta, neste caso, como non nos ven dada, imos poñer onde queiramos, por exemplo, seleccionamos este punto, e imos facer a reflexión do punto A respecto desta recta. Para iso, o que imos facer é ir á terceira opción empezando pola dereita e imos empregar a opción reflectir obxecto respecto á recta. Seleccionamos primeiro o obxecto que queremos ao que lle queremos aplicar a reflexión, seleccionamos a recta en cuestión e pinchamos nos dous elementos nesa orde para obter o punto trasladado. Neste caso, obtémolo aquí, vemos que o segmento que une A e A', o seu desplazado, é un segmento perpendicular á recta e ademais están ambos puntos á mesma distancia dela, polo que é a súa reflexión. Tamén podemos facer esta operación respecto de outro obxecto, por exemplo, un triángulo. Seleccionamos o triángulo e unha vez que o teñamos, facemos de novo a reflexión respecto á recta. Primeiro no triángulo, despois na recta. E vemos que nos queda aquí. Fixadevos que, efectivamente, o punto E está reflectido aquí, o punto D está reflectido aquí e o punto F está reflectido aquí. É como se fose un espello respecto a esta recta. Esta sería a imaxe no espello da figura orixinal.